Hola, boas, estamos indo a comer aquí con bo humor, e venres, e xa vedes, bo ambientiño. Caso de guardar o restaurante, que un cogotallo por 2 euros arriba ou abaixo, entón... Oxe... Vou encender o streaming. Encende. Encendido. Teño aquí a pista visual, que non me la vou enseñar. Ah, non? Oxe, bueno, vou proceder a recoller todo o que hai aquí. Grabaste como dou volta, non o grabaste. Ah, no. Vale, vou na pasar a volver a encendela para que o besamos. A ver. Vou xejar, va. Hola. Hola, no. Laura. No, no, foi no. Un error. Esto. Bueno. O que podemos gravar é como temos que tirar todo o que queda aquí. Mirade. Os informativos. Sí, mirades de informativos. Compañeros de informativos, recolledes vosos papéis, grazas. Estábamos aquí, estábamos pensando como celebrar o blog número 100. Ah, estásnos grabando a nós, pensei que estabas coa cámara entera. Non, é a vos. O blog número 100, e non temos ninguna idea, non pensamos nada. Non, é que me olvidé de traer velas. Era, no, era repetir la sensación. Era repetir, sí. Alba, no. Sí, a mí me gusta lo mejor improvisado. Sí. Efectivamente. Pero podemos cantar la su... Parabéns, Bueno, tampouco o número 100 é tan importante porque virán moitos máis. Sí, pero vamos ter recriminación de Carmucha, que o estou vendo. Seguro. Sí. Ai, quen ven aquí? Hola, tivo que ir a xefa a buscalo. A Marcial. Hola, Marcial. Mira, xa temos celebración para o blog número 100. Pois xa vedes que está aquí Marcial Mouzo. Mira que boa celebración para o blog número 100. Pois sí, a verdade. Entón imos facer con el un momento moi solemne. Ti, Alba, encender a súa streaming. Apágao, por favor. Porque vai facelo encendido de hoxe, vai non facer Marcial. A nosa xefa pode vir, porque vai ser un momento moi solemne. Sí, con autoridades. A ver, se pode ser. Perdón, xe jarda. Todo mundo de pé, por favor, que este é un momento moi solemne. Vou proceder a gravalo. A ver, Marcial, isto é o que vas ter que facer o domingo pola noite. Alba, procede a dicirle a Marcial como ten que facelo encendido do streaming o domingo pola noite. Luz teu Vegas o streaming vos días. Ajá. É este, só streaming. Así que, co teu dediño, Marcial, xa cando podo, queiras... Xa podo conectarme ao mundo televisivo. Podes. ¡Bravo! ¡Bravo! Pois nada, que eu xa marcho, que pasades unha moi boa fin de semana e para todos que sigades acudindo teatros, musicais, tedes de todo un pouco. Cultura, por lo tanto, ben, cultura e positiva. Para o blog número 100. Para o blog número 100. Cultura. Bueno, pois hoxe a celebración do blog número 100 improvisadamente foi o acendido do streaming cunha celebrity como Marcial Mouzo. Gran momento, eh? Gran momento. Momentazo. Momentazo. E así despedimos ata o próximo luns. Boa fin de semana. Chao.